Bueno, pues hoxe aquí estamos reunidos para presentar unha novela de María José Viz. Queremos primeiro darvos as gracias por estar aquí, coitando o noso rollo, e moitas gracias á librería Eixo por acollernos. Temos moi bons recordos as dúas de Ourense, xa vos contará. Eu tamén teño bons recordos, porque fixo unha exposición de cadros na librería Nós. Na biblioteca. Na biblioteca Nós. Foi moi ben acollida e encantada. Estive estupendamente ali. Entón, pasamos ao que hai que dicir. Supoño que todos sabedes un pouquiño por onde vai María José, pero bueno, para que saibades onde empezou todo, por se non o sabedes, María José naceu en Piloño, Vila de Cruces, provincia de Pontevedra. Xa se alimentou bastante con libros, cando era pequena. Lía un montón, pero tamén escribía ben, que levaba premios na escola, o sea que xa empezou aí. Pero, até fai 10 anos que estamos de cumple, non publicou novelas individualmente ou coa miña colaboración na parte gráfica, non? Pero ela que escribía, non? E non só esas 9 publicou máis de 40 con outras persoas, é dicir, en obras colectivas participou máis de 40. Sumando as 9, xa casi son as 50 ou por aí andan, para min é unha gran poeta microrelatista que escribe novelas, e moi boas, vale? Esta é a terceira, se sabedes, todas teñen nome de muller, unha é Carolina, outra Sofía e outra é Teresa. E así abreviamos. Pero bueno, somos 242 días de Teresa Prieto. Que vos dicir máis desto? Pois que vos diga ela o que ten que dicir despois de que comenzamos o vídeo. Que vos parece? E logo afundamos en cousiñas. Vamos a dar o vídeo, entonces. A ver se acerto. Creo que o teño que ver. Ai, mira. O aparato acabou. Pois a chaqueta, perdoame, enfrío un pouco. É que hai unha pequena diferencia de temperatura. Sí, unha poñer así, sentada. Estamos? Para que non haxa ruido de fondo. Sí, perdón, vou a poñer primeiro. Aquí estamos en confianza, non? Pois sí, a razón. Non te preocupes. Estamos no salón da casa. Temos paciencia suficiente. Para mí, as librerías e bibliotecas son a miña casa. Pois sí, quedou ben. Home, e tanto se digo que... A min dábaseme por coller o lápiz e pintar, a ela dábase por... A tua irmá son as exposicións na súa casa, a segunda. Xa está. Moi ben, alá imos entón. Debes ben? Por que se corta? Non sei. Necesita refrescar. Pois era como así. Prepara. Pois sí.
Está en bucle. Está en bucle. Está ben. Creo que non está, Pero está ben. Sí, porque non se repetido nada. No. Parou. No, ahora Era a bien. canción que era así. Outra vez. Por outra parte. Na sección literaria irémonos ata a biblioteca, porque ali espéranos María José Viz, que nos vai falar das súas obras. Pues voy a hablar de mis 3 libros, de mi trayectoria literaria, mi modesta trayectoria literaria, y también de mi relación con la biblioteca, porque yo empecé a trabajar aquí en esta biblioteca en 1996 y estuve aquí trabajando hasta el 2003, o sea, casi 8 años. Entonces a mí me apetecía muchísimo volver aquí y volver en mi faceta de escritora. He tenido la suerte de que la directora, Rosa María, me invitó a venir, entonces yo estoy feliz de estar aquí otra vez en otra faceta de mi vida. Amigos, como siempre, bienvenidos a leer, es un placer. María José Viz Blanco. Tuve la suerte de que, bueno, que me dieron un premio con una carta de la semana en
Excel semanal, que de suplemento de periódico, de varios periódicos, y eso me permitió a mí sentirme más segura para seguir adelante intentándolo, porque siempre estamos intentando, siempre somos aprendices de escritores, nunca podemos decir que somos escritores ahí, mirarnos el pecho ahí, como no, somos aprendices, algunas veces nos salen las cosas un poquito mejor que otras y nada más. Santos de Dios es una obra en la que, a partir de esa obra en adelante, yo he colaborado con Margarita, mi hermana, la que tiene la exposición de abrazos de aquí de la entrada, del hall. Pues ella y yo hemos colaborado estrechamente, ella desde el plano de la ilustración y yo desde el plano de la escritura, del literario. Y siempre nos ha dado muy buenos resultados porque es una gran artista, hace unas portadas espectaculares. La de esta novela ya me parece muy simbólica. Esta es la última. Esta es la última. La extraña desaparición de Carolina Santo. Sí, me encanta venir a Ourense, es que aquí me tratan tan bien, tengo que venir muchas veces. Está altísima. Rematou. Agora vos parece un poquinho longo, non sei o que vos parece, pero son recordos que están moi comprimidos porque teño moitos máis en fotografía, pero é que eu quería facer unha homenaxe a Ourense e a miña vida aquí en Ourense, que para mí foi un antes e un despois de estar en Ourense, o sea, eu teño no meu corazón é a miña segunda terra, a primeira é ali onde estou, ali onde fun parar, pero eu teño no corazón a Ourense. Entón, por iso quixen facer nesta ocasión, porque logo xa vos sairá máis adiante, que eu agora vou facer un parón, un alto da miña escrita, porque son 10 anos que hai na miña canle, está xa pois un recopilatorio, unha selección de momentos destes 10 anos de escritura. Neste momento teño que parar, por varias circunstancias de saúde e outras cousas, non? Pero eu creo que xa polo que iba avanzando Margarita, xa penso que contribuí xa bastante con bastantes obras e agora é o momento de pensar noutras cousas. Entón, eu quería facer unha cousa especial para vos, para os de Ourense. Montei este vídeo. Tamén quero, antes de falar da novela, que de seguido vamos falar dela, eu quero agradecer ás persoas, non solamente as que están aquí, que xa vos tiña na lista, pero que quero personalizar, porque amigos como os de Ourense non tiven nunca na miña vida, tan fieles, tan nobles, e que, a pesar da distancia, que esteamos, como digo eu, chamas por teléfono, despois de anos e falas como se estases falando o día anterior, eso non me pasa con outras persoas. Teño un orgullo, sinto un orgullo especial dos amigos que teño en Ourense. Entón, eu fixe unha lista así para que non me quede ninguén sen nomear. Hai xente, a maioría están fora, porque xa sabemos que esta terra é fermosísima, pero no feito do traballo é complicada para moita xente que tivo que marcharse daqui. Entón, xa vou empezar por unha persoa que desgraciadamente xa non está viva, que era Sara Vázquez, que era unha amiga miña moi querida, que era elegancia innata, era bondade extrema, era unha maravilla de persoa. Morreu no 2016, tanto era como o seu home Enrique, eran amigos nosos, do meu home máis bien, de min. Eu quería nomearla primeiro a ela, porque o merece, vamos. Despois quero, logo falarei dos que estades aquí, dos valentes que me estedes aquí. Pero eu agora quero
seguir un pouco a orde esta para non dispersarme demasiado. A familia de la Torre Taboada. A familia de la Torre Taboada é unha familia numerosa. Eu coñecín a Carlos e a Miguel na biblioteca. Era, igual que vos vos lembrades, Catalina e Mari Carmen, de Carlos de la Torre e Miguel de la Torre, que eran uns lectores maravillosos, pero cultísimos. Formaban parte dunha familia numerosa, xa digo, que son a miña familia de Ourense. Desgraciadamente ningún está aquí xa, están todos por aí espallados, pero era a miña familia de Ourense. O sea, eu tiña a familia en Santiago naquela época, e agora aquí tiña a miña familia. De feito, pasei un fin de ano con eles, como se fun de madrugada, o sea, fun sin dormir no tren, esas tolerías que se fan antes para Santiago, esas cousas. As fotos, que moitos eran, sabeis tedes que eran fotos de fotos, o sea, non estaban, daquela non había a posibilidade de ter as digitais e tal. Entón, as fotos que vestedes aí, cando falaba da provincia, non tanto da cidade, non? Da provincia, moitas delas son fotos que, grazas ás viaxes nas que me levaron eles, a esta familia, con eles como un máis, eu coñecín a Ribeira Sacra, coñecín a Ruta dos Molinos, coñecí moitísimos rincóns, Maceda, eu que sei, fun a Carballiño, fomos a un montón de sitios. E a verdade é que tiven tanta sorte en terlos a eles tan preto de min, paseándome por aí. Ademais, Carlos e Miguel, aparte de ser moi cultos, son uns guías excelentes, saben moitísimo da arte de cada igrexa, era aí con un guía sin pagar, gratis, o sea, era unha maravilla con eles. Entonces, eu quero nomealos porque, grazas a eles, coñezo a provincia, non? E tamén a cidade, nós íamos por... mostraban rincóns da cidade que eu non coñecía, unha maravilla, non? Tamén quero lembrarme de Conchi Otero e da súa nai, Maruja. Eras coñecidas no tren, e cando íamos cando o venres eu iba para Santiago, lembrades? Pois, eu coincidín con as dúas mulleres, a nai e a filla. Baixaban en Boborás, que eu nunca oíra o nome de Boborás, pero había unha parada como así, que tiñen que avisar ao interventor, porque senón non paraba. Entonces, sempre estaban Boborás, entonces sempre me quedaba de Boborás. Desgraciadamente, Maruja morreu moi nova, uns 66 anos, e Conchi non pode estar hoxe aquí, xa me dixo, é imposible estar aí, pero con Conchi tamén vimos non uns paseos pola cidade, saíamos da cidade, había unha vez, eu lembro que había a primeira vez que vi un cabalo ao meu carón, eu estaba aquí, estaba un xinete, vino tan alto que me quedei impresionada, o xinete ríase porque decía, que parece grande, non? Eu estaba aí ao lado, era un recordos así que teño. Tamén rivalizábamos das luces de Nadal. Eu iba para Santiago no Nadal e elas quedaban aquí. E se me mandábamos fotos, non, está mellor a iluminación de Santiago, non, está mellor a de Ourense, non? Facíamos sempre así, a competencia, non? Recordos. Toñi Santana, que vive en Xinzo, a pobre non pode vir, ten 2 nenos, Toñi foi compañeira miña de piso, porque eu estive un pouco rulando por distintos... Non podía permitirme un alquiler dun piso para min, claro, eu estaba contratada ao principio, xa sabes, má José, ti o sabes. Entón, eu estaba, ao mellor, estive na zona de, como se chama, das Lagoas, vivindo con outras rapazas que non coñecía de nada. Ao final rematei en Posío, e aí coñecín a Toñi, unha rapaza moito máis nova que a min, que me lembro que eu estaba estudando as oposicións, que estábamos daquela duro, dándolle duro, e ela sempre dicía, chamaba e dicía, está Sin-chan, ven a ver a Sin-chan. Entón, eu tiña que parar para ver a Sin-chan. Así, relaxaste, muller. Xa aparecía Sin-chan, o cuiño, o dos pementos, e todo. É a anécdota, non? Despois, os irmáns Isidro e Marta Nogueiras. Marta era a sesuda, a organizada e tal, e Isidro era o irmán pequeno. Isidro, levamos un día á biblioteca, entón Isidro descubreu o mundo da literatura. É un gran lector tamén, pero Isidro, non sei se te lembras, ti, José, era un rapaz de 11 anos máis ou menos, que tenía cando iba a sala infantil, onde ti eras a encargada. Que ocorre? Que este rapaz
moi desperto, non? Sempre quería libros de animais, pois que gustaba moito. Lembro que unha vez había un libro de animais que era moi bonito, que era así con láminas e tal, sempre estaba prestado. Entonces, un día, sorprendino, comprei un igual, e sempre se acorda deso toda a vida. Ele agora está en Alemania, xa non ten 11 anos, ten 40. Pero ele é un amigo máis noviño que teño, éramos amigos, mira que a distancia de idade, amigos, pero de verdade. El ten un podcast que se chama Los Mundos de Ichi, e fixemos unha entrevista un día moi bonita. Falábamos das nosas anécdotas, da literatura tamén, por suposto, pero que foi, eu recordo con moito agarimo. E xa digo, el agora xa empeza a vir máis aquí a Ourense, pero logo a tempada moi longa que non viña, e vai tamén a Coruña a verme, xa dixo, próximo Nadal eu irei a verte outra vez, cousa que me alegro moito. Outras dúas chicas, Ana Romero e Alicia Menéndez, eran compañeras miñas de facultade, de cando estudiei Filoloxía Hispánica. A maneira de recuperar a estas rapazas e a outras dúas máis, tres máis que eran da nosa pandilla, foi a través dunha foto da Voz de Galicia, onde eu aparecía presentando a miña segunda obra, que era Instantes Añados. Eu perdei a pista a todas estas mulleres, non? A estas todas. Pero elas, unha que está en Coruña, perdón, María José Mato, veu a foto no xornal e dixo: pero ese María José Vid, ese é María José Vid. Entón, sabían que traballaba na biblioteca, apareceu ali e foi o fío conductor de que nos volvéramos reunir. Eles foron a presentación do meu segundo primeiro poemario, Los Abrazos Líquidos, apareceron ali, lembraste? Foi moi bonito, as amigas estábamos todas así como as adolescentes. Ai, Alicia, ai! Pero Alicia foi a que me presentou, e fixo moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, ese foi o reencontro. Ana Romero, que é unha desas chicas, fixo moito por min, porque aquí igual non se veía, porque é un resumo un pouco moi xeral, pero nese vídeo que fixen dos 10 anos, vese moito a Ana Romero, porque estivo nun acto colaborando comigo nese de Farei das Tres Obras que aparecían en Telemiño, nese programa de Rompecabezas. Tamén me presentou tamén unha vez na biblioteca ca segunda obra, creo que foi, non? Sí. O sea, colaboraron moito comigo e estou moi agradecida a todas elas. Xa casi como anecdótico, Ana Rodríguez, que vive en Toledo, é unha rapaza que hai moitísimos anos que aprobou as oposicións e se foi para Toledo e non a volvín ver, pero que nos felicitamos o Día do Santo. Santa Ana, Santa María José. É curioso, pasaron os anos, sempre recibimos felicidades desde Toledo, dime ela. Felicidades desde a Coruña. Digo yo, ben, agora vamos ca xente da biblioteca. Mari Carmen de Verín. A miña primeirísima compañeira, porque fomos xuntas a elexir a praza temporal, empezando a ser temporal. Perdón, vou beber un poquinho, teño un problema na boca. E ao final, pois eso, atopámonos con que estábamos, tiñamos que traballar nunha biblioteca, o cal que nos demos saltos da idea e fomos comer e todo para celebrarlo, non? Así que moi contentes de empezar nunha biblioteca como que era a Biblioteca Pública de Ourense, que non era nosa ainda, que era na calle Concejo, non? Aí foi onde traballamos, xa, como xa dicía no vídeo, desde o 96 ata o 2003. Creo que no vídeo dixen que eran 8 anos, vale? Se sabedes matemáticas eran 7, Así que aí xa calculei demais, non? Bueno, Catalina, vou deixar tranquila, me cano. Catalina Hernández. Catalina é de Salamanca, pero é máis de Ribadavia que de Salamanca, ou non? Canto leva xa? De Bañovare. Xa vedes, todos os risos, positiva, loitadora, bueno, tamén é moi alegre aquí, que me Carmen de Verín, digamos. E temos tamén aquí a Ma José. Chamábamos Ma José, eu era María José, era Ma José. A miña xefa de infantil, durante uns cuantos anos, e que eu non contaba con que estivera aquí, foi unha alegría moi grande, porque eu sei que ten uns problemiñas, e dixo, non pode estar, e sorprendeme con que aquí chegou. Cousa que agradezo muitísimo, é que podo decir de Ma José? Era boa xefa, pero, bueno, a veces encargábamos facer cousiñas que ela podía facer, Sí. Non, estou de acordo. Pero unha gran conversadora. E no outro día que falamos unha hora, pois, debimos de falar aí pouco,
Que delicia é falar con ela. É unha delicia, verdade. Moi ben, moitas gracias. Mónica Penín, non te podías quedar ti sin o teu traballar na Biblioteca de Pontevedra, pero fixo un esforzo tamén para estar hoxe aquí, que valoro moitísimo. É que é unha rapaza tan doce, tan boa xente, é que boa xente sodes todos, é que non podo dicir que sodes malos porque non nos sodes, non podo inventarme cousas. Unha delicia que estés aquí, de verdade, moitísimas grazas. Podemos recordar a un que non é de Ourense, que era Dimas, lembrades a Dimas? Sí, Dimas por Pérez favor. Piñón, que está en Badajoz, en unha biblioteca de Badajoz, e que teño contacto de vez en cando con el, e que xa me dixo que se estivera aquí, para aquí viña, pero que é de Narón, naceu en Narón, bueno, cerca de Ferrol, e que, bueno, está moi contento en Badajoz, está moi contento ali. Tamén quero nomear, que non está aquí porque prometeume que iba a ir a de Pontevedra. A Pontevedra é a última presentación que íbamos facer desta turné que estamos facendo. Lourdes González Outomuro, creo que lembrades, non? A Lourdes. Foi compañera nosa, intermitente un pouco daquela época. Un encanto tamén de rapaza, que non podía estar hoxe aquí, pero dixo, prometoche que o 12 de xuño estou en Pontevedra. Rosa María, a vosa directora, que non foi miña, a vosa directora, acaba de estar en Monaco porque non podía quedarse, e xa nos dimos uns bicos, uns abrazos, moi ben. Contamos unha anécdota de Rosa María, que é curioso, sabedes como coñecín eu a Rosa María? Porque non foi xefa miña. Pois coñecina en Coruña, porque eu estaba no stand que tiñamos na feira do libro da biblioteca, que agora xa non vai a biblioteca a feira, pero naquela tiñamos un stand da biblioteca. Apareceu por ali unha muller, ela, díxome que traballaba en Ourense. Non me dixo que era a directora. Díxome, eu traballaba, sí. Entón empecé a dicir, ai, Ourense para mí, tal, como fago sempre. Ai, menos mal que falei ben, porque ela non me dixo para nada. E mesmo nos sacou unha foto a alguén, e logo marchou, e logo descubrín que era a directora. Ai, que pilla é, que non me dixo que era a directora. E, bueno, pues, se acaso falaba mal da biblioteca. Eso temos que dicirlo. Vale. Xa estou rematando, tranquilos. Manoli Vicente é unha escritora, moi boa escritora, moi boa poeta, que vive en Viana do Bolo. Ten tamén problemas para desplazarse, un pouco como me pasa a mí tamén, que non teño coche, ela non ten complicado para... A veces eu gustaría estar aquí, non sei, porque é unha escritora moi boa. A mí, por exemplo, fiz unha recensión, non sei de reseña en galego, non? Unha recensión da primeira novela. Bueno, é unha persoa moi válida. Logo, quen me falta por aquí? Rosana é a nosa curmá. Entonces, eu coñecina, bueno, ti xa coñecina personalmente ou non? Non, coñecina aquí. Foi na biblioteca con outra novela, así. É que é unha curmá, pero un pouco... Non xa, non a coñecíamos, foi un descubrimento, bueno, magnífico. Agradecemos que esteas hoxe aquí, a pesar de do que pasou, non? Simplemente, vamos nomear outra, unha ourensa que está na Coruña, que aquí nesta biblioteca, además de recordos especiais, porque creo que tienes Marisé, supoño, porque que para ela son especiais porque é Yoli López. Yoli López é unha rapaza, moi boa rapaza, encantadora, unha gran poeta, que tiña que ter máis coñecementos dos que ten. E a pesar de que ten moitos premios, todos sabemos que ten moitos premios de poesía, eu penso que ainda faltaría máis pulo para destacar máis, ter máis sorte en certos ámbitos, porque ela vale moito. Eu, por suposto, non me va porque ela leva a Ourense no seu corazón, por suposto, Ourensa ven aquí, que ten os pais aquí, bueno, xa sabedes todos, moitos coñecedoras xa. E agora xa remato cos agradecementos, pero quero nomear unha persoa que non ten nada que ver con Ourense, nin con Galicia. É Ángel Saiz Mora, que é un escritor madrileño, que nós estamos moi agradecidas a él, porque fixo moito por nós, é un microrrelatista, ten un libro de microrelatos que se chama Seres Humanos, que vos recomendo que leades, porque son microrelatos que, como todos os libros de microrelatos, hai que leros espallados un día un, outro día outro, non todos xuntos. É unha persoa que agasalloume con recensións magníficas, algunhas están xa na página de Letra R, xunto con cada un dos libros ao que corresponde. E, bueno, fixo moitas máis cousas, pero non os quero aburrir.
Estes serían os meus agradecimentos. Eu sou como a Almodóvar. A Almodóvar empezaba Santa María, Judas Tadeo, pois igual. Agora xa rematamos. Disculpade os que non nos coñecedes por todo isto, pero eu penso que era un momento de agradecer a estas persoas. Moitas grazas. Ben, Vamos centrar un ratiño no libro, porque senón vais o noso tempo, Sí, vai ser tempo, verdad? É moi tarde xa, non? O primeiro é que nos digas quen fixo nesta ocasión a portada do libro. Sí, por suposto. Para que te... A maioría das portadas fixo Margarita da Miña Sobra, al menos da primeira. Pero esta portada fixo a Cristina Ansede. Cristina Ansede, que é a nosa sobrinha, que é unha arquitecta multipremiada. Está cada 2 por 3 recibindo premios, é unha pasada, un fenómeno. Fixo esta portada sacando un oco, pedinlle por favor que me a fixera, e fixo esta portada que está tendo moito éxito porque moita xente chame a atención da portada pasa para o de dentro, cosa que está moi ben. E que está moi ben conectada co tema da obra. Sí, por suposto que sí, porque é unha temática inmobiliaria. Queres... Sí, a partir de aí precisamente xa da temática inmobiliaria, que nos contes un pouco de que vai, pero en plan, que tipo de novela é? Vale, que iso é difícil. Pero adéntrate un pelín. É difícil. O meu problema é que cando escribo son moi libre, entón non poño etiquetas mentais a miñas obras. Quero dicir, eu non vou pensando en facer unha novela negra, ni facer unha novela propia de misterio, porque non me gusta seguir uns cánones determinados dun xénero. Eu sinto-me libre, e teño a sorte que as editoriais coas que traballei sempre me daban esa holgura, esa facilidade de facer o que eu quería. Entón, esta obra ten misterio, porque hai sempre un misterio, nas 3 novelas hai un misterio diferente. Tamén ten humor, pero ten tamén, o que ten principalmente é análise psicolóxico dos personaxes. Gústame moito a psicología, a psique dos personaxes. Entón, a vida que eu ofrezo aquí, nas 3 obras, é a vida cotiá. É o que pode pasar a calquera, as alegrías, as tristezas. Eu non me vou, sempre digo mesmo, non me vou coa mente nin a India, non me vou nin a Barcelona, nin a ningún sitio. Eu teño que falar do que eu coñezo. Moitas veces non estou falando por exemplo, nesta novela non está situada en ninguna cidade concreta, porque non quixen a propósito facerlo así, porque é unha, como digo eu, é unha novela de temática inmobiliaria que non fala de inmobles, non fala de rúas, nin de plazas, nin de nada. Solo hai unha avenida, que é a avenida de la Cascarilla, que puse un pouco para a broma cos da Coruña, se sabes que son cascarilleiros. Entonces eso, pero nada, que o que importa, a mí o que me importa é que o de dentro dos personaxes, porque aquí suceden moitas cousas, é unha novela moi vertiginosa, porque, se vos fixades, os 242 días de Teresa Peto, que son os 242 días de Teresa Peto? É un prazo que lle marca o tío de Teresa Prieto, que é o xefe dunha inmobiliaria, para que ela primeiro reforme e despois venda un piso pequeno, pero con este límite de tempo, pero nun período moi concreto, o 2013. E o 2013 moitos sabemos, os que da nosa xeración, que era complicadísimo vender, porque estábamos ainda na burbulla inmobiliaria de 2008, que para algúns teóricos chega a 2015. Non sabemos moi ben como, nin o remate se está ou non está. Pero si sabemos, eu sei, no que o 2013 era moi complicado, perdón. Entón, o que se trata de que Teresa Prieto empeza, por circunstancias familiares, a traballar na empresa do seu tío, forzada a traballar, porque ten 19 anos e cumpre os 20 na novela. Pero ela encontrase nunha situación complicada porque era moi tímida. Ela non saiu, como quen di, do cascarón. Ela está coa súa nai na súa casa, nin ten relacións con ninguén, nin nada. E de repente, porque a súa nai, e iso xa se ve nas primeiras páxinas, non é de desvelar moito, a súa nai é unha manirrota, podemos decir. A súa nai ten un trastorno que é a oniomanía. Oniomanía é que desexa sempre obter obxectos de luxo, non caros, senón de luxo. Vamos ler solamente un anaquiño moi pequeniño de Alicia, que se chama esa nai, que aí xa se indica neste pequeno párrafo o seu gusto polo caro.
Tras colgar, abrazó un pequeño joyero bañado en oro y con brillantes pequeños diseminados, con una pícara sonrisa. Con un poco de suerte, tú y yo no nos tendremos que separar jamás, dijo, mientras le limpiaba el polvo con la mano y lo posaba amorosamente sobre la cómoda traída de la India. Gracias. Ese te digo, aquí xa se ve, non? Traído de la India, que se ve brillantitos e tal. O problema é que, claro, esta muller é unha muller xubilada que non ten poder adquisitivo. Você di en galego. En debedas, perdón, gracias. E chega un punto que a filla, o sea, pide ao seu irmán que Esteban pide traballo á súa filla. Ese é o conflito inicial. Pero aquí pasan moitas cousas nesta novela. Porque, xa digo, hai moitos cambios nos personaxes. Pasan dunhas características a outras por as circunstancias que teñen que sofrer, que teñen que vivir, que teñen que experimentar, non? Sí. Se queres pasamos así moi por enriba polo tema da poesía e da música? Sí, sí, eso podemos pasar. Porque, a ver, ela en esencia é unha poeta, non? Pero ademais é unha amante da música. E iso aparece sempre nas súas novelas. Esas dúas cousas, dúas temas. Sí, pero eu penso que ese tema quizáis podemos deixalo. Se queres comentalo despois falando das persoaxes, non? Podemos, xa vedes que improvisamos, Sí. É que xa me contestou algunha pregunta que tiña preparada, entonces... Mira que me vou improvisar, mira. Así, vas ler algo, moi ben. Sí. Esperad, é que veredes, cando estivemos en Vigo hai pouquinho tempo, está o vídeo cargado na nosa canle. Espera, vamos a buscar aquí onde está. Sí. Eu queixábame de que con isto, a primeira novela que fixen, esta versión de Carolina Santomé, tive moitísimos comentarios e fomos poñendo pouco a pouco nas redes. Pero desta terceira novela apenas recibo. Pero onte pola noite, curiosamente, recibín, me caendí 1,5. Vou dicir porque era 1,5. Unha persoa, unha muller americana de Madrid, fixo o seu comentario despois de lela toda. Pero despois chegou outro de Antonio, que estivo presente en Vigo, que leu ata páxinas 200, faltalle 100 e algo, páxinas, faltalle o remate, o final, que é o máis sorprendente. Entón, por eso digo que é unha crítica e media. Pero se vos comento isto é porque, non tanto porque me digan cousas bonitas, senón porque isto sirve un pouco para o que eu sempre penso das miñas novelas, o que penso eu que quero refletir, non? Por exemplo, eu non vou ler todo o que digo, todo moi bonito para ela, pero non pretendo facer nada de presumir, ni nada disso. Pero o que me gusta, por exemplo, ela é madrileña, bueno, vive en Madrid, como has estruturado os capítulos me parece un trabajo meticuloso. Tamén dominas el lenguaje, os personajes están moi definidos. La novela me ha parecido moi trabajada. Por que fago fincapé nisto? Porque eu traballo moito as novelas. E teño os lectores beta que me axudan, pero eu fago corrección tras corrección. Nunca estou satisfeita. Non hai nada perfecto, xa sei, pero un tende a... quere, polo menos, tratar de conseguir un nivel que mínimo, ou máximo, ou medio, como queres chamar, no que se sinta medianamente satisfeito. Xa digo medianamente, non totalmente satisfeito. Entón, esta persoa soubo ver que a novela estaba traballada. O sea, soubo ver o que eu sempre trato de mostrar cando presento, non? Que me gusta correxir moito as miñas novelas. Entón, a outra persoa, a ver se a topo por aquí, tantos mensaxes. Sí. A outra persoa xa vos digo que Antonio puxome bastantes comentarios, pero bueno, vamos a centrarnos, por exemplo, porque eu quero que vexades o que eu tamén sempre acabo de dicir aí un momento, está falando antes, entón, o primeiro tirón é de ver que pasa, a onde vai a historia. O segundo, pois que o interese vai aos personaxes en sí mesmos, en velos e coñecelos, como que xa che dá un pouco igual como se vai desenvolvendo a trama. Son personaxes recoñecibles, con historias e eventos recoñecibles. Cando eu vos decía que era da vida cotiá e que todos podíamos sentirnos identificados, pois ele está vendo o mesmo que eu pretendía amosar, non?
E nada, non quero seguir máis, porque é un pouco así, parece que é autobombo, pero non, eu pretendía facer fincapé nesos dous puntos nada máis. Agora deixo-te a ti. Se vedes que é moi tarde, por favor, Iba a controlar un pouquinho para que non nos pasemos. Non queremos aburrirnos, de verdade, Céntrate quizáis en falar un pouco das persoaxes que son realmente o importante nesta novela e a gran variedade de persoaxes que hai e as historias que ten cada un e como evolucionan, uns para arriba e outros para baixo, é dicir, hai de todo. Bueno, Aparte do desenlace que sempre é super sorprendente, non? Pero eu teño todo marcadiño, pero non vos vou ler todo isto. Isto é cando fui ao Instituto Marco do Camallón en Vila de Cruces, que foi unha experiencia preciosa, que lle recomendo a todos os autores e autoras, que eu marquei textos moi breves, como este que acabo de ler de Alicia, para logo dai derivar en unha charla sobre distintos temas que derivan daqui. Vou ler, porque para que coñezades un pouco a Teresa Prieto, hai aquí un párrafo que reflicte o que o primeiro encontro na inmobiliaria. Ela ten que ir, o primeiro día que vai, a coñecer a inmobiliaria. El primer encuentro en la inmobiliaria significó un antes y un después en la vida de la joven inexperta e insegura. Muchas veces volvería a su mente, pasado el tiempo, ese episodio tan trascendental en su corta existencia, que había transcurrido, hasta entonces, monótona y sin alicientes. La mirada fría de Esteban, al recibirla. Las otras, las de los 4 empleados sentados ante mesas con ordenadores y muchos papeles, y las de 3 más de pie. Ninguna mujer se encontraba en la oficina. Se dirigían hacia ella, con desagrado evidente, quizás por encontrarla medio encorvada, con aspecto poco agraciado y desaliñada en el vestir. Aquí pretendo perfilar un pouco como é Teresa Prieto. E como se atopa cunha oficina con unha serie de hombres onde non hai ninguna muller. E agora, vamos ler de Esteban un anaquiño, vades ver por que non hai mulleres, que creo que aquí neste anaquiño xa se ve un pouco. Estamos falando agora de Esteban, do xefe, do seu tío, que é xefe da inmobiliaria. Si algo tenía Esteban de característico era que le gustaba aclarar el contenido de su mensaje verbal. Y a su sobrina le caló el de que no iba a recibir ningún trato de favor debido al parentesco que les unía. Al contrario, le iba a exigir lo que nunca había hecho con sus otros empleados. Teresa tendría que demostrar que, con el hándicap añadido de ser mujer, podría ser capaz de alcanzar el difícil objetivo que le había marcado. En el pensamiento de él no se barajaba la posibilidad de que fuese capaz de llegar al éxito. Su deseo secreto era el fracaso de la joven y la vuelta a la armonía masculina en la inmobiliaria Robles, libre de féminas invasoras. Ya veis, bueno, xa vedes, misóxino, non lle gusta mulleres na súa empresa, bueno, ten un comportamento soberbio, é un personaxe, pero este personaxe, como o resto dos personaxes, van cambiando. Pode ser para ben, para mal, pode ser circunstancias positivas ou negativas, eso hai que descubrirlo lendo. Se queres ler de algo máis, de Mimi, por exemplo. Sí. Mimi é unha das dúas fillas que ten Esteban, é a filla maior. Mimi é a que, eu penso que é o personaxe que máis cambia, ou dunha maneira máis radical, ao longo da novela. Como digo eu, hai unha Mimi antes e outra despois dunha serie de sucesos que lle ocorren. Pero vamos a decir como era ao principio, como era a Mimi do principio. Mimi llevaba más de 10 minutos admirando su figura ante el espejo. Se observaba con su última adquisición, un vestido de flores azules y fondo blanco que le sentaba como un guante. No le preocupaba que sus armarios se encontrasen a rebosar y que la ropa, por ello, estuviese apelmazada y tan arrugada que sería imposible plancharla bien. La moda y sus complementos, su pasión. Aquí vemos a unha rapaza coqueta, só preocupada da súa imaxe, e que xa digo, é que se dá esa oportunidade a Ana María Pérez como cambia este personaxe, pero como cambia. E logo, que podemos dicir máis? Pois, por exemplo, de Adriana, por cambiar un pouco. Bueno, Adriana sí, porque é o contrapunto. É o contrapunto. A ver onde teño a Adriana. Adriana é un caso especial. Si, cando a leades... A parte do humor, ben sobre todo por humor, que para un personaxe non é humor, é todo o contrario, non? Pero, bueno, o que mostra un poquinho deses rasgos así irónicos, e Adriana é tamén Rubén Peteiro, que é outro personaxe moi peculiar, moi
moi grotesco, diría eu. Vamos a ver, esta muller, a Adriana, é a única que está, que quere comprar o piso, vamos, é a única que está empeñada en comprar o piso. Que xa, a estas alturas da novela, xa está reformado, que se encargou Teresa Prieto. Entón, era moi caprichosa, entón, ela volve unha outra vez ao piso. Bueno, o sea, nunha ocasión de que volve, tras mirar con detenimiento hasta el último detalle del piso con dimensiones de apartamento, Adriana se tumbó en la cama. No estaba de acuerdo con la firmeza del colchón y exigió a Teresa que se lo cambiase. Esta, intentando controlar su enfado, le dijo que era completamente nuevo, comprado ex profeso para ser estrenado por ella. Pues te han vendido una mierda, chica. En 2 días que duerma sobre él, se me van a clavar los muelles en mi delicada espalda y a ver si vas a ser tú la que me vas a pagar los médicos en las operaciones. Exijo que me cambies este jergón de púas por un colchón mullido y decente. Si no, no compro. Dicho lo cual, Adriana, haciendo aspavientos teatrales, se levantó quejándose de un supuesto dolor agudo en no se sabía dónde y se dirigió con movimientos de dama despechada hacia la puerta sin despedirse. Aquí xa vedes que caprichosiña é bastante, non? Nada, non vos queremos cansar, de verdade. Tedes algunha pregunta? Se queres preguntar algo, nos encantados. A min gostame moito o intercambio, non? A conversa cos lectores ou cos curiosos da novela. Se queres comentar? Non, a min pareceme, pareceme moi interesante o que dixeches, porque son o tipo de novelas que me gustan a mí, as que, unhas das que me gustan, saben máis, non? Pero quero dicir que o feito de que nunha novela deixe de importar un pouco a trama para que o que importe sea o interior dos personaxes e que non que leas por placer non de descubrir como termina, para min pareceme algo moi importante. Quero dicir que o valoro moito que se nota o que dices de que as traballas, non? Sí, pero tamén importa saber o que ocorre, sí, no. Hai un misterio aí que che engancha, a partir, sobre todo, da segunda metade, que mantén un pouco a cousa... Sí. Que tamén queres saber. É que a mí me gusta misturar xéneros. O meu problema non é un problema, é unha riqueza ao mesmo tempo, non? Pero é un problema para como digo, na biblioteca onde traballo, onde me meten, non? Porque aquí me tentan un pouco... Eu sempre digo que esta novela é a máis psicolóxica das 3 que eu fixen, porque se nas outras, ao mellor, deixaba un pouco caer que había desarranxos emocionais, aquí si se fala de depresión e outros temas moi graves tamén. Non vamos a desvelar tampouco. É unha novela de tristura, aquí nos estamos un pouco informalmente falando, pero é unha novela de desasosego, non? Pero ao mesmo tempo, esas pinceladas de humor e o misterio que hai agochado fai que esa tristura non sexa tan, non sei como diría, que te fire tanto por dentro, non é tan transgresora, tan dura. E os momentos moi duros sí que hai, porque cando hai enfermidades... Tamén ves evolución, entón ao final tamén che queda un certo sentimento de agrado, porque ves que hai xente que mellora. Ademais, se vos dades conta, a todos nos pasou, eso non podemos negalo, que pasou, calquer circunstancia, tanto positiva como negativa, cambiou nosa vida en un momento dado. Non estamos preparados para moitas cousas que nos pasan na vida, non? Por eso digo sempre que esta novela, nese senso, é rápida, é vertiginosa, porque pasan moitas cousas, porque na vida real pasan as cousas así. Hoxe estamos ben e mañá, por desgraza, non estamos ben. Ou algún familiar ou calquera nos rompe un pouco a estabilidade que o mellor estábamos gozando nun momento dado, non? Eu penso que a mí gustame moitísimo afondar pero non dunha maneira unha novela como podes considerar de pensamento ou de reflexión pura, non. A miñas novelas teñen acción, teñen entretenimento, porque eu penso que o entretenimento ten que estar ao par da reflexión. O sea, ti cando ves unha novela destas, ao mesmo tempo que te distraes, que te gusta, que están pasando cosas, faixe reflexionar, faixe pensar. Eu quero un lector, como dicíamos nos microrelatos, un lector activo. Quero dicir, que poña da súa parte. E que se dé conta de que esos cambios non son tan... Eu sempre digo que busco a verosimilitude. Cando tiña a boca seca xa non pensas que a boca seca. Quero dicir,
se xa máis o misterio que hai pode ser creíble ou non, pero o símil sí que é con relación á trayectoria do personaxe. Tedes que entender que hai cousas raras, ao mellor que se atopan nos libros, en calquer libro, pero se van ben engarzadas de antes, e ben coa lógica dese personaxe, pois este personaxe é capaz de facer iso, tal como está presentado antes. Non pode haber de repente, unha persoa de repente, é moi boa, e de repente é moi mala. Non, todos temos unha mistura, vos e malos, todos temos a... Quer dicir, nese senso, sempre estamos aí ao albor de que poida pasar unha cousa sorprendente, non? Sí, a propia Teresa Prieto ten unha evolución influída por un montón de cruces Sí. con xente. É unha novela de aprendizaxe tamén, Teresa está aprendendo a vivir, non? Porque atopase con unha situación de ser axente inmobiliaria, unha rapaza que nunca estivo preparada para eso, recibe golpes da vida, recibe desprezos, ou como queira chamar, pero tamén ten apoios, tamén axudan, unhas persoas axudan. Entón, ela, é unha cousa que sempre digo, que non é desvelar nada, ela namórase do traballo. Gústelle o traballo neste tempo tan vertiginoso, nestes menos de 8 meses, dadevos conta que é unha cousa moi rápida, pero que tivo a sorte de atopar xente que axudou, un pouco como todos, temos sorte que hai xente que nos apoia, e iso fai-nos tirar para adiante. Pois sí. Vale. Non sei. Se non tedes alguma pregunta, por favor, preguntade algo máis, se queredes, se tedes alguma dúbida. Eu levo, xa creo que é moi tarde, non? Sí. Eu levo, sempre teño un poema dedicado, xa sabe Catalina, que tamén estuve na presentación, un poema dedicado ao que a obra e tamén ao lugar no que estou. Titúlase Na procura da luz. Teresa Prieto olla cara ao ronsel da luz. Está no remate do sufrimento que atafega ao seu redor. A textura habita a atmosfera gris e opresora, empeñada en tinguila a ela e aos seus compañeiros de viaxe. Non é doado desprenderse desta existencia sen folgos. Porén, habita nela unha luminosidade tenue, un desexo esperanzado. A procura da fouteza que precisa chega hoxe aquí, a este espazo fermoso, no eixo que xungue tantas voces da escrita, na áurea ancestral de pontes cheas de historia, teo caudal e pozas milagreiras, onde nada é alleo e todos somos nós. Perdonade que pasamos un pouco... Eu paseime un poquinho co tema dos agradecimentos, pero eu quería facelo, grazas por escoitarme, é un placer. O placer para nós, ademais tan iso, tan Pasou sentido. volando. Sabes, nena, que teño que ir na procura do gran